Bueno, novo episodio de Aquí a Ahora. Un placer terte aquí con nós. Bueno, o prazer é meu, por suposto. Encantado de estar aquí con vosotras. Benvido, Fran, un placer terte en Aquí e Ahora. Como estás? Pois a verdade é que encantado de estar aquí falando con vosotras e bueno, un precioso día, que mellor que compartirlo con vos. Bueno, pois para empezar, vamos coa pregunta difícil. Quen é Fran Cajoto? Pois Fran eu ainda me considero rapaz, un rapaz de 42 anos, de San Martiño, non sei, considérome traballador e considérome pois que sei escoitar e sobre todo pois unha persoa con moita ilusión. Bueno, din de ti que eres unha persoa pois tranquila e bastante enfocada. Pero, bueno, na política temos que lidiar en certos momentos con ocasións un pouco complexas. Como mantés esa calma que tanto te caracteriza? Bueno, creo que tamén ven un pouquiño coa personalidade que quizáis unha parte é aprendida, non? E outra parte naces con ela. O que sí intento sempre facer é non decirlle a aquela persoa o que non quero, non? Que me dixeran a mí, non? Hai que saber escoitar, os problemas son moitos, compre sempre, pois, primeiro manter un pouquiño, non? Quizáis a distancia, despois irse achegando. Funcionoume sempre durante a miña vida profesional e agora no Concello, e vamos, creo que xa é tarde para cambiar. No, ahora xa é tarde. Medraches en San Martiño, pero fuches á escola no Valadouro porque os teus pais eran mestres. Poderías nos contar que recordas desa etapa da túa infancia? Pois recordo xogar ao fútbol no patio do colexio, estudiar, pois todo era novo, todo era bonito, sigue sendo. Teño moi bons amigos da infancia no Valadouro, de feito, ainda fai uns pouquiños meses nos xuntamos aquela xeración, non? Os últimos de GB. Temos a última fornada, e a verdade é que hai moi boa xente. Un quinteto que tiñamos tamén en fútbol sala, que fomos campións da Mariña daquela. Madre mía. Pero, un bo recoñecemento. Sí, unha etapa moi bonita. Xogabas no Valadouro? Xogaba naquela, pois, no equipo do colexio. Daquela, en vez de pois, escolas deportivas, asociacións deportivas, facíase desde... Era escola municipal, por así dicilo. Sí, desde o propio colexio. Pero competías contra Foz. Competía contra Foz e contra Martín de Zotero, que eran moi bons. Pues mira. E hoxe por hoxe continúas ligado ao deporte? Pois a verdade é que non. Debería facer máis deporte, debería ser máis activo do que son. Intento, de vez en cuando, pois creo que fago como facemos moitos, non? Apunto ao gimnasio, despois paro, pero... Bueno, tes excusa porque sendo alcalde non hai moito tempo para adestrar. Iso é verdade, pero deberíamos sacalo, E eu noto cando faz deporte, encontraste moito mellor. Esa disciplina que axuda un pouco a manter a tranquilidade na vida non está de máis, de vez en cando, sí. Sorprendeu-nos moito a túa faceta artística. Tes o Instagram cheo de verdadeiras obras de arte a nivel profesional. Cando che picou ese gusanillo? Cando comenzaches co dibuixo? Bueno, teñete que corrixir porque profesional absolutamente nada, completamente amateur, pero teño que recordar, porque ademais era unha persoa pois coa que agora xa non está con nós, non? Era Fernando Merino, traballaba en Facenda, daba as súas clases de pintura en Foz, e bueno, sempre a afición a tiven desde cativiño, pero con ele aprendín as técnicas, non? E permitime, pois, a través desas ferramentas, non? Pois, poder seguindo desarrollar, pois, algo que para min me dá moitísima calma. Poder evadirme dibuixando, pintando, agora tiro máis pola acuarela, polo carboncillo, pero significa eso, non? Olvidarse do teléfono móvil, que tamén de vez en cuando fai falta. Claro. Estar completamente centrado no que estás facendo, e é unha terapia incluso para min, vamos, sempre que poido, pois acudo, ademais nos momentos máis complicados, quizáis máis aínda, acudo ao debuxo. Aproveitas, non, é normal. Pero bueno, se tiveras que facer un debuxo que representase Foz, que imaxe escollerías? Desde logo, bueno, a Foz, a todo o mundo se nos ven a vista ao mar, non? Sí. Pero habría que representar a retranca, non? A retranca focega. E tamén, pois, ese carácter amable que non sei, en Foz, quizáis, miramos pero cando hai alguén
Non? Están aí as persoas. Habería que facer a composición e despois plasmalo. Sería un exercicio complicado. Bueno, podemos avisar a Comisión de Festas que tome nota, que xa temos o cartaz das festas deste ano. Que o faga o alcalde. Que o faga o alcalde. Sí. Tuvo algo que ver o dibuixo á hora de tomar a decisión de estudiar enxeñería de camiños? Bueno, eu primeiro quería estudiar Bellas Artes. Bueno, Que igual ten sentido. Que non todo o mundo sabe, pero despois sempre me gustou construir tamén. Estaba dudando entre arquitectura ou enxeñería, e finalmente optei por enxeñería. Quizás sí, porque intentas crear, non? E tal. E algo, pois, para min, pois, parte intrínseca, non? Intentar crear cousas. E tamén o exerzo na alcaldía. E sí que ten esa parte, esa componente, pero bueno, fun cambiando, non? A elección ata que finalmente elexín entre enxeñería e arquitectura, optei pola enxeñería de primeira e non me arrepinto para nada. Gustouche, entón? Gustoume moito. E é a miña profesión, e bueno, é algo que me enche tamén como alcaldía. Sí. É un traballo que ao final, queiras que non, levouche a percorrer diferentes puntos da península, se non me equivoco. Como era o teu día a día nese entonces, co teu traballo? Bueno, pois, os primeiros anos apasionantes, non? Sobre todo, cando estás descubrindo tamén. E bueno, recordo, participei, mira, estouche falando do ano 2007, na autovía do Barbanza a G11, que une Padrón con Ribeira, non? E aí éramos un porrón de enxeñeiros. Era o momento álxido da construcción todavía, da obra civil. Estábamos facendo unha autovía nova nun sitio que é precioso, a Pobra do Caramiña, el Rianxo... Espectacular, sí, efectivamente, precioso. Aprendín ali, despois Pontevedra, Coave, aprendes a falar coa xente, a tratar cos veciños, non? Quizáis tamén ten esa componenda. E bueno, unha obra, dices tú, eu sempre vivín desde a parte da constructora, non desde a parte da enxeñería, non? Pero tens que facer o que veñen nos planos, pero hai moitas cousas que tens que redefinir ou pensar como facer, porque hai 1001 problemas. E aí está o que a mí máis me gusta da enxeñería, non? O de pensar, o de como levar a cabo. Atopar esa solución. Efectivamente. Precisamente che íbamos preguntar eso, se hai algo da túa profesión de enxeñeiro que apliques hoxe por hoxe na alcaldía. Todos os días. Sí. Todos os días, sigo levando obras, levando obras claro, eu tamén. E non salen como veñen nos planos. Depende do día, non? Ás veces incluso os melloramos, outras veces non. Outras veces tamén hai problemiñas, non? Pero eu todos os días estou na nave municipal ás 8 da mañá, todos os días desde que salín alcalde, xa van 6 anos, falando cos obreiros de primeira man. Está evidentemente o coordinador, o capataz está ali comigo, pero algo que seguimos e que definimos e sigo aprendendo de obras e de enxeñería dos oficiais que temos no Concello, sigo aprendendo todos os días. Nunca paramos de aprender, e é algo pois, que levo con moito orgullo, sí. Sí. Bueno, leímos tamén que dende a oposición, cando te presentaches como candidato á alcaldía, te chamaban o descoñecido. Hoxe, 7 anos despois, xa non é así. No, efectivamente, no, e agora... A xente conócete moito máis. Si, agora dices, bueno, a veces queres pasar desapercibido. Xa. Non Sendo podes. alcalde é complexo. Pero, sí, bueno, naquel momento creo que foi... porque cando che dicen algo con gracia, con tino, non? Pois está ben, pois chámame 1000 sorrisos, bueno, tendo a sorrir, é algo así que leo. Sí. Pero o descoñecido para alguén que se presenta non é de Foz, non é de fora. Todos os mundos temos no noso corazonciño e elevamos o noso pobo, vamos, e por iso te presentas á alcaldía, sí. non? Creo que foi un erro, e agora non, agora descoñecido non son. Para nada. En base a eso, como foi o teu salto á política? É verdad que foi polo IBI? Mira, eu afiliei-me no ano 2015 ao Partido Socialista, afiliei-me en Foz. De feito, hai moitas maneiras de chegarse á política, normalmente pois alguén te anima ou tal. No meu caso non foi así, pode ser de outra maneira, non? Pero tiña moito que ver a propia xestión municipal que me apaixoaba, o urbanismo, como levar a cabo pois, un plan de mobilidade que xa practiquei nun cursiño que fixera como enxeñeiro, non? Sí. E todo iso unido pois, as decisións, as diatribas non? Que había na política municipal de Foz,
especialmente pois punzante ou quizáis o resorte que me fixo saltar foi unha doble subida no IBI no ano 2014 que, por certo, comprometerase o anterior alcalde pois a devolver, porque, bueno, era ilegal ese tramo. Non se fixo, non? E cando pois, ves decisións ou que ves complicadas, tomas a decisión. E as cousas, eu sempre o digo, e animo a todo o mundo a entrar na política. É complicado, criticante, especialmente con redes sociais, non? Hoxe en día é máis difícil, pero as cousas cambianse desde dentro. E por eso pois me presentei, non? Os compañeros tiveron pois a confianza de apoiarme e iso foi o inicio da historia, sí. Bueno, que meterse en política é coller moita forza porque, bueno, din que hai que tragar moitos sapos. Cal sería o sapo que diste tocoume tragar? Bueno, sí que hai que tragar sapos, evidentemente, non? Sobre todo roer a lengua en ocasións, non? Cando estás representando un cargo institucional, sí. Representas a institución, representas a todo o teu povo, iso hai que telo moi en conta, non representas a un partido político, botas moitas horas, fora do traballo, fines de semana, non? Eso tens que contar con iso. Pero sí, sobre todo roer a lengua, non? Decir, mira, ainda que che digan isto desta maneira, estate no teu sitio, estate na túa posición e bueno. Hai que saber manter esa compostura, por así dicirlo, e non deixarse levar por... Entrando nun terreo un pouco complicado, estes meses atrás produciuse a ruptura do PSOE co BNG, o bipartito que tiñades en Foz. Como foi xestionar ese momento? Bueno, foi un momento duro, foi un momento difícil, non? Nós vimos de prácticamente 5 anos e medio de gobernar en coalición, chegamos a un primeiro acordo de goberno, na anterior legislatura pois houve algunhas deficiencias de funcionamento que intentamos correxir, tanto pois, na normalidade institucional, non? Como no que conleva cada un pois, ser responsable das súas áreas e comprometerse coa outra parte. Intentámoslo correxir nesta legislatura. Sempre o obxectivo foi que fora un goberno unido e forte, porque máis alá das siglas políticas está Foz por riba de todo, e co asunto especialmente pois, da residencia, que foi, pois, evidentemente, o detonante. Houve un cambio de postura, neste caso no socio de goberno, no BNG. Ademais, un cambio de postura que iba en contra do que marcaba a Secretaría Municipal, non? E entón, a nosa responsabilidade que xestionar derivou en que dese voto en contra no pleno, ademais, cando simplemente había que refrendar a adxudicación do contrato da residencia, pois derivou nun bloqueo, non? A ese funcionamento da residencia, que é algo tan importante como a residencia centro de día, non? Así que demos a oportunidade ao BNG de asumir as funcións, que neste caso pois, estaba en contra da xestión que estábamos facendo, non as asumiu, e, por tanto, abandonou o goberno. Demos a oportunidade, porque nós sempre creímos, ou eu sempre creo no diálogo, non? É que, de forma conxunta, pois se poden facer moitas máis cousas. Foi unha mágoa, pero, bueno, tócanos xestionar, tócanos traballar, e é o que estamos facendo, claro. É complicado, unha situación... É difícil. Sí. Como opiniones tan enfrentadas entre sí neste caso. Sí, é difícil, sobre todo pois, cando ves que a legalidade cha marca pois, a Secretaría Municipal de Intervención, que sigues a rajatabla. Aquí hai unha cuestión, sigo esperando a que me reciba a Consellería de Política Social, non teño sorte, non hai maneira, bueno, agardaba máis apoio tamén nesa parte, non? Pero a xestión é o que nos move, e nós presentámonos para xestionar, e é o que nos caracteriza, non? E sempre vamos ir con esa premisa por diante. Cambiando un pouco o foco, vamos deixar Foz un segundiño ao lado, imos á provincia agora. Tamén eres diputado provincial. Como combinas ambas facetas, a de ser alcalde e a de ser diputado? Bueno, hai un pouquiño de follón coa xenda, non? A verdade é que ás veces tes que revisar a ver o que tiñas anotado para o día, porque son moitas pequenas cousas, pero a Diputación non deixa de ser unha administración local e hai que entendela quizás desde dúas partes, non? Eu son deputado de Recursos Sostibles, pois xestionamos unhas instalacións que ademais están medrando en Galloso Castro, en Castro de Riberas de Lea,
e a verdade é que pois, dan moito servicio non, a gandeiros da provincia, e agora, pois, a parte pois, do gando vacún, incluso tamén con gando porcino, con aso porcel, colaborando con moitas asociacións. Pero logo tamén está a parte do territorio, non, que eu poño moito de relevancia, porque eu son deputado por un partido xudicial, e ao ser deputado da Mariña, pois permíteche tamén non axudar a moitos concellos, ver as súas necesidades, trasladalas á Deputación e, ao final, pois xestionar tamén desde Lugo a parte comarcal, non? Que temos unha idiosincrasia propia esta zona tan maravillosa da provincia, non? E iso, desde a Diputación, permíteme facelo, sí. Ese sentimento de ser mariñán, non? Sí, Como alcalde, como teu día a día? Pois decíache, eu, mira, o primeiro, o típico, non? Ducha rápida, eu sin unha ducha non podo sair da casa, eso é así. Desayunamos, ás 8 da mañá hai que estar na nave municipal de obras, repasamos o que hai para o día, os traballos pendentes, esta xardinería, esta obras, e despois xa me dedico a ler a prensa, teño ese momentiño de café coa prensa na que repasas non só tamén a política mariñá, porque tamén nos interesa un poquinho a galega ou a nacional, e despois pois revisar ou cuestións que estamos facendo, ou pois de obras, por exemplo, ou se son lunes e mércores teño citas máis fixadas de atención á alcaldía, aínda que teño que dicir, atendo a todo o mundo sen cita, non hai problema, se estou libre, é o que nos marca a xenda, hai que departir pois, con secretaría, con intervención, cos distintos técnicos, ver as subvencións dispoñibles, hai moito traballo administrativo que facer nun concello. Somos máis de 10.300 habitantes, xa é un concello grande, non? E iso, pois, implica moita actividade, sí. De que proxectos estades orgullosos porque a xente vos dice no día a día que lles encantou esta proposta ou a outra? Bueno, hai varios, non? Evidentemente, levamos pois 6 anos gobernando, e hai uns que están dentro dun plan máis estruturado, non? Fixemos un plan de mobilidade sostible que estamos desarrollando, non? Pouquiño a pouco. Sobre todo, eu recordo sempre que a subida ao cemiterio de Foz, as letras de Foz, a Rúa Costa do Castro, pois foi un fito, non? Pero hai pequenas cousiñas. E hai pequenas cousiñas moi curiosas, non? En Foz, a verdade é que non se xogaba petanca hasta que fixemos as pistas de petanca. E 6 meses despois había un clube de petanca. Iso foi unha iniciativa municipal que tivo, pois, moito impacto, non? E dices, pistas de petanca en Foz, para que? Bueno, o sea, ten un público moi amplio da petanca. Mi abuelo desde Ribadeo foi xogar a petanca a Foz. Seguro que sí, ás 5 da tarde ves aquelo cheo. Ahora mesmo hai 4 pistas, xa as duplicamos, non? Pero é que temos tamén a sala de estudios, mira, 8, 9 persoas estudiando, preparando unhas oposicións, estudiando exames, un servicio que non había. Eso é moi importante, que a xente atope un espazo para poder, neste caso, estudar ou facer as tarefas que sexan necesarias se non poden facelas na casa ou no que sexa. Un amplo horario. Claro, é moi necesario. Acabamos de ampliálo, e vamos a ampliálo un poquinho máis tamén, temos pensado en verán, adaptalo todavía máis, non? E incluso sin contratar, reaxustando un poquinho o persoal como dispoñemos. E agora temos pois o parque canino, porque temos os parques infantiles que incidimos neles, pero o parque canino, que é algo novedoso, en Foz e na Mariña, non? Pois está funcionando moi ben. E son, non sei, son proxectos distintos, non? Que quizáis... É que o parque canino é algo moi guai, que debería estar en todos os puntos da Mariña. Eu creo que debe haber unha zoa canina, igual que as praias. Para mí sí que é verdade que son pro cans nas praias. Penso que, pet friendly a tope. Penso que debería haber máis espazos para poder disfrutar coas súas mascotas. É unha iniciativa desde Foz espectacular. E temos que ser permeables, non? Eu a veces gobernar non é de un solo, non? E a veces digo, oye, eu estou me quedando maior, vale. Necesitamos xente que veña detrás e que nos diga o que necesita agora, non? Claro, eu cando era un rapaz de 18 anos non había xente practicando deporte no paseo marítimo, ou non había tantas mascotas, non? A sociedade vai cambiando. Entón temos que readaptarnos, non? E seguir, pois, facendo as actividades que se facían para certos rangos de idade, para adaptar a vila ás tendencias novas que veñen, non? E temos que ser abertos. Non só facer aquilo que pensamos nós, senón
ser permeables ou receptivos a outras ideas. Eso intentámoslo facer sempre. Eso está genial, a verdad que é unha moi boa forma de marcar Foz tamén no mapa da Mariña Lucense, que xa está moi marcado, pero marcarlo un pouco máis tamén para os veciños da Mariña Lucense que non só pues, van a Foz tamén a levar o can ao parque, que desde Ribadeo, vamos, ou a xogar a petanca, ou que sexa. É unha moi boa forma de marcar Foz tamén para os demais mariñáns. E falando da Mariña, tamén fuches presidente da Mancomunidade de Concellos da Mariña. Sí. Si nos podrías dar o teu punto de vista sobre o turismo a nivel comarcal? Bueno, fun presidente da Mancomunidade da Mariña con moita honra, pois renunciei a repetir no cargo, claro, cando fun elixido deputado provincial, hai que saber... Claro, hai que saber medirse, non? Sí, sí, o tempo é limitado, non se pode estar a todo, e funo con moito orgullo porque, bueno, hai moitas eivas na comarca, non? Temos as infraestructuras e iso é así. Estado e Xunta de Galicia, necesitamos autovía da Costa Norte, iso é así, non? E incidimos tamén desde a Mancomunidade, non? Pero conseguimos algo moi importante, que foi, cando estaba eu no mandato, o plan de turismo sostible que se está desarrollando agora. De feito, vimos de facer unhas actividades da Tourwatch, non? Que tan focadas nese ou baseadas nese plan de sostibilidade turística que precisamente pois incide no turismo da Mariña, non? E como o temos que desenrolar para que, aproveitando as oportunidades que trae, pois non chegue a ser un problema para os que vivimos aquí. E iso, manter o equilibrio sempre é o fundamental, non? Sabemos que agora as vivendas de uso turístico, a gran proliferación en concellos como o noso, como a de Foz, están empezando a ocasionar un problema. Por qué? Porque hai falta de pisos en aluguer convencional, porque os precios do aluguer subiu, e aí temos que regular desde os concellos, incidir tamén en políticas de vivenda pública, non? E adaptalo. Pero é unha oportunidade moi boa o turismo na Mariña, temos un clima excepcional, o mellor que hai en toda España. Non o digas moi alto, que Pois, se mañá chove. É así, é a xente que ven, sabedes o que leva daqui. Repite claramente, sí. Bueno, que non só, neste caso Foz, non só un destino turístico claro na Mariña Lucense, claro, no clarísimo. Tanto na Mariña como Lugo, nivel Galicia. Tamén é un referente no Entroido da Mariña, encima, e Entroido recentemente declarado como ben de interés turístico, se non me equivoco. Cada ano é máis grande, este ano, senón tamén houve récord de visitas, pode ser? Cada ano vos superades, non? Cada ano superamos, e ademais é unha festa moi de Foz, non? Bueno, ben de interés turístico o Entroido, e Foz festa de interese turístico de Galicia, estamos aí no Museo de Xinzo de Limia, como vos representantes, non, do Carnaval de Galicia. E o importante, quizás a min o que máis me enche de orgullo, é a implicación de toda a poboación de Foz, comparsas, grupos, o que traballan durante todo o ano, e o ben que lucen nas rúas. Bueno, é impresionante. É que cantos veciños de Foz faltan no desfilar, no desfile? Pouquísimos. Moi poucos. Moi poucos. Porque eu vou a Foz ao desfile e só vexo veciños de Foz desfilando, veciños de Foz, xente de Foz, moita xente de fora tamén, que é un desfile espectacular, é moi grande, unhas dimensións, merece moito a pena ir ao desfile de Foz. Pero sí que é verdad que cada vez é máis grande, cada vez hai máis xente, cada vez se ve que se disfruta moito máis. Sí, de feito, ese crecemento, non, tamén che obriga a xestionar de outra maneira, cada vez facemos máis reunións de seguridade, implica a máis administracións, non? E agora, pois estamos incluso poderá haber un cambio de normativa, non sei, quizáis estou facendo un spoiler ou algo, facendo un anuncio, a ver como conseguimos que o desfile sexa un poquinho máis dinámico, non? Que non haxa moitos paróns, porque tamén é un obxectivo, verdad? Para que non, para que precisamente un tempo excesivo, non, durante o desfile, pois non desincentive que a xente acuda. E bueno, está traballando o Departamento de Cultura todo moi forte durante todo o ano, precisamente para que salga. O Entroido debe ser algo que dá moito traballo, non só a nivel concello, sino tamén a asociación que este detrás traballando, e debe ser moito traballo, moito traballo. Tamén recibides críticas por elo. Como xestionades as críticas? É de dicir que se non está ben feito, non van criticar sempre, así que mellor... Sí, pero bueno, como xestionamos? Bueno, pois
Mira, por exemplo, creo que somos... sobre todo, hai que tomalas de forma constructiva, vale? Porque hai críticas de todo tipo, pero as críticas constructivas pois, están máis que ben tiradas. De feito, tivemos uns problemas coa configuración das entradas e saídas na carpa pois no ano 24 que se corrixiron para este 25 e non houve ningún tipo de incidencia, non? Que quere dicir isto? Pois que aprendemos daquelas cousas que se poden mellorar, que creo que é a actitude que hai que coller. E fanse, volvo a incidir neso, non? Departamento de Cultura, como dices, a asociación Nosa Foz, fanse moitas reunións preparatorias ao largo de todo o ano cos grupos de carnaval. Este ano adiantamos o desfile porque pediron os grupos de carnaval. E as cuestións que parecen menores pero non o son, deben ser compartidas con eles para xestionar ben, non? E dai sale que este ano se mellorará moito, é o segundo ano que temos o mesmo emplazamento para a carpa, non houve ningún tipo de incidente, senón todo o contrario, estamos moi satisfeitos, non? Cos cambios feitos e como saiu todo, e pensando xa no 26, claro. É que tamén son os grupos, os participantes que están aí e beben realmente se moi largo o desfile, se é necesario sair antes, ao final escoitalos tamén é moi importante. Sí, hai que ter en conta todo o mundo. Bueno, durante o entroido temos moita xente, durante o verán tamén temos moita xente. Que pasa o resto do ano? Como levamos a desestacionalización do turismo? Ai! Efectivamente, non? E como temos que ser capaces de atraer xente tamén que o propio Foz xenere esa actividade, non? Aí o que fai o Concello e que intenta facer o Concello é apoiándose na ACIA local, participar en todos os eventos. Pois, ás veces son concursos de tapas, a veces é sacar a roupa, a mercancía á rúa, non? Para intentar atraer as distintas persoas, os distintos compradores. Agora temos a festa do Berberecho tamén en abril, non? Que apartamos un poquinho de xaneiro, do carnaval, que é un evento que aglutina tanto e durante tanto tempo que era importante, non? O propio carnaval se fai fora de fecha turística, non? E quizáis a través deses eventos é o que debemos facer. Logo e iso sí que hai unha tendencia que é máis que positiva, que estamos vendo, non? E agora mesmo tú acudes, sobre todo xoves, venres, fin de semana, fora de tempada, e cada vez hai máis actividade. Hai persoas tamén, moitas, máis das que parece, que teletraballan desde Foz, hai persoas xubiradas de outros lugares que pasan máis meses en Foz, non? Ou prácticamente todo o ano, e iso tamén xenera ou axuda ao comercio. Aquí hai que apoiarse tamén na iniciativa privada, non? É unha roda, canto máis comercio haxa, máis xente vai vir, e canto máis actividades haxa, máis comercio vai poder tamén ter as súas portas abertas durante máis tempo, sí. Falabas ao principio desta pregunta da importancia de traballar entre equipo, entre administracións. Poderías falarnos do teu equipo? Por suposto que sí, non? Acórdome do equipo que teño agora e do que tuve no anterior mandato. Mira, isto é importante resaltalo. Eu teño un salario como deputado e unha pequeniña parte do Concello. Hai xente cunha dedicación parcial tamén, porque é un concello moi grande e hai xente que non ten ningún tipo de dedicación, non? Todo o mundo lle dedica moitas máis horas das que faría en calquera empresa ou en calquera actividade, non? É xente preocupada, non só da súa área, senón das outras. Trasládannos, non? Todas as incidencias que hai. Funcionamos en rede, que é moi importante, e tamén aportamos todos as áreas dos outros. Teño que dicir que teño moita sorte. De ter precisamente a Inés de primeira tenente de alcalde, de Ángel, estar pendente do alumbrado público, que é algo que leva moito traballo todos os días, de Ana Rojo en servicios sociais, porque fai unha atención moi continuada aos maiores. Poidoche falar, evidentemente, de Elena en educación, de Cati que leva turismo e preocúpase moito, está a ver se xestiona unha subvención para arranxar uns baños na praia, de Carlos desde a parte máis comunicativa. Desde logo, teño moita sorte, a verdade que sí, e teño sorte a xente de Foz, sí. Tamén.
É que é moi importante ter un equipo no que principalmente ti estes cómodo e co que poidas traballar e tamén que os veciños se sintan a gusto para poder dicir, E pasa poder esto. confiar. Claro, Sí. claro, Eso é claro. así, Eso é así. Claro, claro. Bueno, imos coa ronda de preguntas express. A ver, un político que che caia mal, co que non te irías de cañas. Un político que me... Santiago Abascal. É moi evidente. Sí. Se poideras ter o teléfono físico de alguén, de quen sexa, 24 horas, de quen sería? Mira, da conselleira de Política Social, Fabiola García, a ver por que non nos recibe. A Terate- ver, que dice nos mensajes, Para por que mandar non tu nos recibe. mensaxe a ti mesmo en plan, vémonos mañá. Claro, O mellor estar bloqueado, non? pode ser, pode ser. Bueno, cal foi o momento máis surrealista que viviches como alcalde? O momento máis surrealista que vivín como alcalde, Dios, non sei, pero algún é impactante, non? Como ver un gran cetáceo na costa de Fazouro, non? É como xestionar, como retiralo, como se leva a marea alta ou volve coa marea baixa. Foi curioso, sí, foi Sí. unha situación peculiar. Sí. Sí, sí. Se poideras escoller algún personaxe, histórico, vivo, morto, o que queiras, para cear durante unha noite, a quen elexirías? Pues durante unha noite Unha para cear, cena. vamos a Unha ver, gústame a política, e quizáis gustaríame na transición cear con Adolfo Suárez, sería super interesante, non? Seguramente, sí. Sí, sería super interesante. Volvendo a Foz, Castiñeira ou Fanego? Castiñeiro Fanego, mira, Fanego, queras que non, ten unhas ideas de esquerdas, non? Defínenos ou é moito máis afín o BNG que o Partido Popular, pero anos luz de distancia, así que con Fanego. Igual deberíamos facer esa cea. Podría ser interesante, sí, sí. Bueno, que é máis complexo? Levantar unha ponte ou xestionar o Concello de Foz? Cada cousa ten a súa complexidade. Técnica unha ponte, social un concello que é moito máis amplo, pero teñen moito méritos enxeñeiros e temos moito méritos alcaldes tamén, as dúas cousas. Non o dudamos. Se o pleno fose unha mesa de póker, quen dirías que ten a cara de póker? Ou cara de farol? Quen leva o mellor farol? Eu penso que Castiñeira, non? Ás veces non sabes efectivamente ou cando te dá o teu apoio se despois che vai cambiar. Faino bastante ben nese sentido, sí. Eu penso que Castiñeira, o resto vésenos bastante máis na cara, non? O que pensamos, sí. Sí. Daríaselle ben xogar ao póker, entón. Que titular che gustaría ver na prensa local sobre Foz? Sobre Foz, pois que Foz avanza, que Foz medra, que Foz pois lidera calquera adxetivo deste tipo, que creo que estamos no bo camiño para conseguir. Sí, Pois, pode ser. Pois sería bonito. É unha persoa influinte para ti? Unha persoa influinte para min, pois mira, concelleiros, vale, cos que falo, os máis cercanos, pois no ámbito político, pois aprendín tamén moito de César, senador, non? Que me deu moi bons consellos, sobre todo pois ao principio que tes que avanzar. Bueno, gustoume moito tratar con Isabel Pardo de Vera, coa anterior secretaria de Estado de Infraestructuras, unha muller que tamén é enxeñeira, e tamén ten a súa traxectoria política e da que aprendes moito. E fora de política? E fora de política, pois, por exemplo, meus pais, meu tío, bueno, ainda que meu tío tamén tivo unha componente política, dous primos que falamos menos do que deberamos, sí, quizáis familia e bueno, con meus primos teño compartido bastante. Hai que contrastar o que pensas. Outra cea. Hai moitas ceas daqui hoxe, madre mía. E bueno, cal dirías que é o teu rinconciño persoal en Foz? Onde vai a relaxarte, que te gusta ir a pasear? En Foz é máis complicado, Relaxarte en Foz agora mismo é complicado. Bueno, depende, pa onde Bueno, vayas. ten interior tamén. Eso te iba a dicir, Sí. podemos ir para o rural. Eu adoro San Martiño. Sí. A Basílica de San Martiño. Sí. Bueno, e hai unhas vistas impresionantes desde Vilera, desde arriba, que igual non as coñeces, que e ves o mar, ves a Basílica, ves o mar,
quizáis a Tamaniña por proximidade, porque é máis fácil de acceder, e baste á punta, non? Non suele haber tanta xente, desde que arreglamos e fixemos ese mirador, xa estás encima do mar. Sí. E descansa Sí. a cabeza, sí. Pois anoto, tomo nota para a próxima visita que faga a Foz. Sí. Monarquía ou república? República, por suposto. Poderías ter unha parexa de dereitas? Mira, sabes o que pasa? Que cunha parexa compartes, non? E ao final falas, non? Quizáis se non tes aficións ou intereses comunes, pois creo que se perde algo do que é a parexa, non? Co cal eu penso que sería para mí moito máis complicado ter unha parexa de dereitas ou moi definida de dereitas. Non podería compartir, non podería as inquietudes, non? E iso quizáis erosionaría o tema. Falar certos temas sería complexo, quizás. Os puntos de vista. Sí, no, compartir é moito máis bonito, sí. Sí. Algunha pregunta rápida máis ou imos co final? Bueno, cal é o contacto máis famoso que tes na túa axenda? Eso non che vou dicir. Por qué? Eso non che vou dicir. No. Eres Se discreto. non sabes tanto máis, sí. Joder. E bueno, se tuveras que elixir un momento da túa vida no que dixeses quédome aquí e agora, cal sería? Quédome aquí e agora. Mira, ou na Tamaniña ou neses momentos de debuxar, vale? Eses momentos máis personais, Pues introspectivos, sí. Ningún momento de... A ver, tes momentos moi importantes cando nacen as túas fillas, cando eres elixido alcalde, cando tal, pero o sea, son momentos de impacto, non? Pero momentos de tranquilidade e de calma son os mellores, e cando a min aconteceme nese momento, non? Quizáis debuxando como che trasladaba antes, co cual moitos momentos. Bueno, Sí. é importante tamén ter esos momentiños de descanso, de paz e de tranquilidade que fan tamén que sexamos que neses somos. Va. Xa o di moita xente que a felicidade é estar en paz, estar tranquilo. As pequenas cousas, pero parece unha tontería, pero as pequenas cousas, cada un ten as súas manías, eu teño as miñas, e as pequeniñas cousas son as que funcionan. E bueno, xa que estamos, unha pregunta máis. Cales son esas pequenas cousas que che fan feliz? Pois iso, desayunar con pouco de tempo. Ponme nervioso cando me levanto algo tarde, co cual non podo facer o meu ritual, non? Ou tal, ou cando chego co tempo xusto. Entonces, facer o día a día, non? Con calma e con tempo, sírveme moito, non? O ritual do café do desayuno, escoitando as noticias de fondo é moi... O de remolonear na cama non, non? Non me gusta. Ponme nervioso, non me gusta. De vez en cuando non fai daño. Ojalá fose algo así. A mí, ojalá. Bueno, Fran, foi un verdadeiro placer terte aquí. Xa quedaremos pa unha cea, que sacamos outra xa que estamos. Ou mellor nunha exposición de pintura tamén. Sí. Tamén. Nunca se sabe. Hai moi bons no Cenino. Algúnha mensaxe que lle queiras trasladar aos espectadores de aquí e agora? Bueno, nada, darvos as gracias a vos, que é un auténtico placer, así que darvos a noraboa simplemente iso. Moitas gracias. A ver, que nos trouxeches de Foz? Bueno, trouxen un par de cousiñas. A ver. O primeiro, pois, parte da nosa cultura, ademais con dous autores como son Xan Ramón Fernández Pacios e Antón Niñe, non? E son dous libros sobre o Mar de Foz, non? Unha historia do Mar de Foz que é de Xan Ramón e Embarcacións do Mar de Foz de Antón Niñe, publicámonos gracias ao GALP, e bueno, é a nosa historia, entón quería que tamén a tiverades. Que guai. Moitísimas gracias. Eso. Carai, que chulada. É un pouquiño. Sí, especial. E logo, pois é outra cousa, non? E isto forma quizás tamén parte un pouco do proxecto que queremos. Falabas de desestacionalizar o turismo, e hai unha pastelería, bueno, fai con pequena cuña publicitaria, Pastelería Anduriña, de Foz, que fai as sandalias de peregrino. Estamos co Camiño do Mar. Co Camiño do Mar, que queremos tamén que se reconozca por parte da Xunta, se está reconocido oficialmente, non?
bueno, é un proxecto tamén que leva a cabo a Mancomunidade, que puiden tamén desarrollar na miña etapa, é algo doce tiña que traer. É que a gastronomía ten que ter cabida sempre, máis na Mariña. Por suposto. Así que a sandalia do peregrino, que espero que vos guste. Sí, que seguramente. Xa se vos probar agora. A ver, Antía. Que guai. Bueno, Tamén pois ten moitas unha pintaza. gracias. Sí, Gracias. moitas gracias. Un Encantadas placer terte de- por aquí. Mismo. Non será a última vez, seguramente. No, espero que no. Seguro que sí. Pois eso, moitas gracias.